A mellorada C550 entre Noia, Porto do Son e Ribeira avanza bo ritmo e xa está executado o 90%. Con esta actuación búscase mellorar a seguridade viaria nunha estrada pola que circulan entre 5.000 e 9.000 vehículos ao día. En setembro comezaron esos traballos de mellora que se están a desenvolver agora na zona de Arnela, na estrada AC550. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, supervisou esta mañá o desenvolvemento das obras en compañía dos alcaldes de Ribeira, Porto do Son e Noia, xa que esta actuación busca mellorar o firme desta estrada ao paso destes tres concellos. Supón fundamentalmente non solamente reforzar a seguridade viaria, senón facilitar a mobilidade e os desplazamentos aquí pois nesta comarca. Estamos a falar dunha obra demandada, unha obra que consideramos necesaria e que supón o reforzo de firme na estrada C550, estrada que pasa dende Noia por todo son cara a Ribeira, que tiña, pois, estaba deteriorada e tiña desperfectos. Analizamos e avaliamos as necesidades de actuación e, bueno, pois decidimos realizar o proxecto de rehabilitación. Proxecto no que se investirán 2,7 millóns de euros e do cal está xa executado o 90%, polo que os traballos que se centran en diferentes puntos e todos co obxectivo de mellorar a seguridade e a circulación xa encaran o seu tramo final. Ademais de actuar no firme da estrada en 38 kilómetros, son 38 kilómetros dos cales, casi 25 son en Porto do Son. Ademais de esta rehabilitación de firme, temos dúas intervencións concretas adicionais para reforzar a seguridade viaria, que é o cambio de sentido aquí no mirador de Fonforrón, e tamén pois un carril central de espera un pouco máis adiante nesta estrada para, como decía, reforzar a seguridade viaria. Actuacións complementarias de drenaxe, sinalización, tamén limpeza de cunetas. Os alcaldes de Ribeira, Manuel Ruiz, por todo son Luis Oujo e de Noia, Santiago Freire, agradeceron o compromiso e a realización desta mellora da C550 que conecta os tres municipios e pola que pasan entre 5.000 e 9.000 vehículos diarios. Tiña moita necesidade, porque a verdad que o firme estaba xa moi deteriorado e a verdad que foi unha obra moi ben feita, como ben dixa a conselleira, porque además leva unha capa de 6 centímetros de aglomerado e a maiores tamén, que non comentou a conselleira, pero aglomeráronse todos os aparcamientos, que era moi necesario, ¿no? Aparte este cambio de sentido, porque aquí hai moitísima xente que ven a mirar a posta de sol, e tamén pois moi cerquiña de Castro de Baroña e é unha zona moi visitada, e tamén ali pasando Castro de Baroña que colle o desvío hacia Tarrí e Orellán, apenas que xiren ali os autobuses, tamén é unha zona bastante peligrosa e este cambio de sentido ven moi ben. As obras comezaron en setembro e tiñan 6 meses para executarse, polo que se o tempo permite agárdase que estean finalizadas a finais de febreiro.